informativo local. Televisión de Cerceda. ¿Qué tal de nuevo? Saludos, muy buenas tardes. Estamos en este sábado, día 23 de abril, día do libro, na radio e na televisión de Cerceda co informativo. Hoxe falaremos de un resumen do acontecido ao longo desta semana, das mellores noticias ou do máis interesante desta semana. Falaremos de presentación esta tarde a xoitos que queiran do disco do grupo San Martiño de Cerceda, do grupo do disco Meolito Outeiral. Así se chama, se presenta hoxe a xoito, están a tempo aí. Falaremos tamén da Escola Infantil, está aberto plazo para solicitar nova plaza na Escola Infantil. A Festa dos Maiores queda menos de un mes para realizarse. Tamén da Feira das Nenas, recordaremos como foi, lembramos os campamentos deportivos da Diputación e dese servicio de asesoramento que ten o Concello sobre a factura eléctrica de xeito gratuito para os veciños. Tamén algunhas axudas e subvencións, en este caso para empresas da zona rural, para ter acceso a internet de banda longa, e de unhas xornadas sobre internet, a túa empresa en internet, as que poden anotarse tamén de xeito gratuito. E recordámoslles que se pode pasar a ITV de turismos aquí en Cerceda a finais da próxima semana e principios da seguinte. Nos deportes, aínda están a tempo, esta tarde de hoxe sábado e mañán domingo de ver encontros e partidos dos equipos do noso concello e pecharemos co tempo, donde para mañán domingo hai poucas novedades, aínda que as temperaturas van a subir. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de que este sábado, hoxe, ás 8 da tarde, os que nos sigan o informativo do mediodía, incluso os que nos sigan o da noite, ainda estarían a tempo a chegarse ao Auditorio Municipal de Cerceda, porque ás 8 se presenta o disco Outeiral, do Grupo San Martiño de Cerceda. Un disco composto por 4 temas nas que se incluyen pois hai foliadas, muñeiras, pasodobre, rumbas, incluso unha habaneira, unha selección de temas clásicos. Eso será hoxe a partir das 8. Entrada é gratuita para todos os que queiran escoitar o grupo San Martiño de Cerceda, que ademais presenta este disco que lle deu, evidentemente, tardou moito tempo, moito traballo en poder conseguilo. Ao final o fixeron, están máis que satisfeitos co seu traballo. E ás 8, insistimos, no Auditorio Municipal, o grupo San Martiño de Cerceda, formado por, en este caso, Patricia Castro, José Manuel Golán, Lolo Barbeito, Pepe Prego ou Manolo Fosado. Van a estar acompañados polas pandereteiras das Encrobas e ese título, Outeiral, pois era unha antiga aldea que desapareceu en Encrobas e que forma parte da vida de todos eles de algún xeito ou de outro. O disco foi grabado no estudio de Manolo Dourado na Escola da Rúa en Carballo e ten ilustracións de Laura Romero, a fotografía de Úrsula Prego e o que refírese ao audiovisual corre a cargo de Xosé Bocixa. Como decimos, esta tarde, hoxe sábado, ás 8, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita. Falamos da Escola Infantil Os Pillabáns porque abriu o plazo xa para anotarse, para, en este caso, solicitar praza para o vindeiro curso escolar. Ata o día 30 deste mes de abril está aberto o plazo para solicitar praza na Escola Infantil Os Pillabáns para o vindeiro curso 2022-2023. A documentación precisa poden atopala na web municipal www.cerceda.org e no apartado tamén de sede electrónica. Poden axuntar un modelo de solicitude que atoparán aí xunto con un anexo. Esta documentación debe ser presentada no Rexistro Xeral do Concello polas mañáns, na planta baixa, de 9 a 2, ou a través da sede electrónica, que el quera ahora a través de internet. Lembren que o vindeiro curso 2022-2023 será o primeiro curso no que todas as escolas infantís en Galicia sexan gratuitas para todos os nenos de 0 a 3 anos. Galicia é a primeira comunidade en aplicar esta medida, segundo a Xunta, que vai a beneficiar a unhas 30.000 familias de toda Galicia. Si queren ter máis información, poden acudir ao Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello, ou por teléfono no 981-68-60-68.
Esta semana abriu o plazo para anotarse a Festa dos Maiores de Cerceda, que vai a ser o sábado 21 do vindeiro mes de maio, e decirle que xa son moitos os veciños que se animaron a anotarse. Lembren que para os maiores de Cerceda, maiores de 65, cónxuxes, etc., e que vai a ser de novo na Polideportiva de Limeixa no Piñeiro. Facía dúas edicións que non se realizaba e agora de novo todos aqueles que queiran poden degustar, poden xantar con un menú especial, pero ademais ter unha xornada festiva e de confraternidade entre todos os veciños. Lembren que nos últimos anos superáronse as 300 persoas e, se alguén quere anotarse, lembren, ten que facelo ou ben presencialmente na terceira planta do concello, nas oficinas de servicios sociais, ou por teléfono, poden chamar o teléfono 981 68 60 68. E dentro das festas máis características do noso concello está a Feira das Nenas da Silva, que se celebrou o pasado domingo, día 17 de abril, con unha xornada espectacular. Pola mañán algo de néboa, pola tarde, por mediodía xa un día de sol e nubes, incluso con moi boa temperatura, unha Feira das Nenas con un cartel que xa facía tempo que non se lembraba. Estuvo organizado polo Concello de Cerceda en colaboración coa Comisión de Festas do Espírito Santo e a Diputación tamén da Coruña. Comenzou ese día pola mañán xa ás 10, donde os veciños puderon disfrutar de pasarrúas coa charanga Os Atrevidos e o grupo Fiascas de Pontraga. O grupo San Martiño de Cerceda tamén estivo presente en toda a zona do casco urbano de A Silva. Houbo a actuación do grupo local Folque Ruada e despois tuvo lugar o reparto dos bolos preñados no campo da feira e nos bares de toda a Silva. Na parte musical, Tania Beiras estivo xa ao mediodía e durante toda a mañán e parte da tarde houbo un concurso cabalar, feira cabalar, cun concurso morfolóxico puntuable para a Copa Galicia de cabalos e eguas e tamén exhibición de doma e concurso de andadura. Lembrar que tamén actuou a media tarde o mago e ilusionista Cayetano Lledó e despois tivo o acto tradicional da presentación da parella da Feira das Nenas a cargo de os presentadores da Televisión de Galicia, María Mera e Brais Doval. Estivo presente, presentados por Xacobo Pérez e o humorista Pacheco. Tamén na parte de motor hubo freestyle con Paulo Martiño e a súa moto e o seu coche e tamén logo volveu a parte musical con Tania Beiras e a actuación da orquesta París de Noia. Durante todo o día houve exhibición de coches todo terreo, houve pulpeira, exposicións e moi bo ambiente. Ao mediodía, no momento dos bolos preñados, nos estivemos co concelleiro Francisco Boquete e tamén escoitamos o que nos comentaba o alcalde Juan Manuel Rodríguez. Poder empezar a celebrar estas festas outra vez, despois da pandemia que acabamos de pasar, a ver se podemos isto seguir avanzando e que se poden seguir celebrando todas as festas que temos dentro do concello. E bueno, é dicir que temos un día moi formidable, que estamos moi acompañados por moitos veciños, veciños de afora daqui do concello. Bueno, esperemos que a tarde siga sendo igual que está sendo ahora e poder celebrar todas as cousas que temos para por a tarde con éxito e sin chuvias. Bueno, dar gracia a todo o esforzo que fixe a Comisión de Festas por apoiarnos a nos a organizar isto todo e toda a xente que veu colaborando por aquí ca festa. E pouco máis. Esperamos que isto sea de tradición, que siga a tradición e cada ano poder celebrálo máis ao grande. Constitúe para nós unha alegría enorme, falando o nome do Concello de Cerceda, estar hoxe aquí na Silva, ver todo este colorido, ver que se recuperaron festas míticas xa deste territorio, como é o caso da Feira das Nenas. É o certo que temos un sentimento de agradecemento, non? Agradecemento á Comisión de Festas da Silva por toda a colaboración, polas ideas que aporta. Agradecemento a todo o mundo do cabalo que nos acompañou hoxe aquí, liderado por Xacobo Pérez. E agradecemento tamén, como non, ao pobo da Silva, non? Aos locais, aos bares, ás nenas e nenos, aos adultos, aos maiores, que ao final son os que contribuyen a facer grande esta festa. Nós, desde logo, ímonos a desvivir por recuperar a esencia desta festa. Estámolo facendo, creo eu,
e ímolo seguir facendo, non? E creo que este ano o cartel é bo, e creo tamén que co tempo que está acompañando, o cal era un factor moi importante para nós, porque un día chuvioso, un día con mal tempo, houbera desgraciado en boa medida a festa. Sin embargo, todo está salindo ben e nós estamos moi satisfeitos. De momento, tivo moi boa acollida e agardamos que con todo o espectáculo caic pola tarde, que incluso vai a máis, non? Coa exhibición de rapes de Paulo Martiño, coa actuación da parella da Feira das Nenas e, sobre todo, coas actuacións musicais da Tania Beiras, que se atopa neste momento actuando, como tamén da Paris de Noia. En definitiva, como representante do Concello de Cerceda, o que podo repetir é iso: satisfacción, alegría de ver que todo está saindo ben e que a xente o está pasando ben, que xa o merecía. E ademais que isto está reportando un beneficio para os locais, para os negocios, que tamén é algo moi importante cando se impulsa un evento deste tipo. Imonos a outro asunto. A lembrarlles que o Concello de Cerceda participa un ano máis no programa de campamentos deportivas de verán da Diputación da Coruña. Son campamentos de verán adicados a rapaces e rapazas do noso concello de 9 a 14 anos. De 9 a 14 anos o Concello de Cerceda correspondenlle 5 prazas. Esas 5 prazas serán cubertas ou teñen preferencia aqueles que aínda nunca disfrutaron destes campamentos da Diputación, que son 5 días con aloxamento e manutención en residencia que ten a Diputación da Coruña, na Residencia Rosalía de Castro, onde os participantes disfrutarán de unha ampla variedade de actividades deportivas, deportes náuticos, actividades ao aire libre, xornadas de praia, actividades no centro, visitas culturais, deportivas ou etnográficas. Será, e correspondelle a Cerceda, a segunda quenda, que vai do día 3 ao 8 de xullo. Como decimos, hai 5 prazas para Cerceda, poden participar nenos e nenas, rapaces e rapazas de 9 a 14 anos e a cuota de inscripción é de 85 euros. Hai de prazo aínda para anotarse ata o día 20 de maio. Se queren ter máis información, poden atopalo no teléfono de Servicios Sociais ou no teléfono do Concello 981-68-5001 na extensión 8. É unha xornada máis, recordamos, desde un servicio que dispón o Concello de Cerceda para todos os veciños que o desexen, de xeito gratuito, é un servicio para asesorarse ou para, en este caso, saber como aforrar na enerxía eléctrica, na factura eléctrica, saber interpretala e saber que tipo de tarifas hai. O Concello de Cerceda dispón deste servicio de información e asesoramento sobre o consumo de electricidade e da factura eléctrica. Especialmente recomendado porque nestes intres hai uns precios moi elevados nas facturas eléctricas e de algún xeito cambiando de tarifas. Salindo do mercado regulado, o mercado libre, etc., poden acadar importantes reduccións nesas facturas. Pero hai que asesorarse a aquelas persoas que queiran, que estén interesados en revisar a súa factura da luz, lembren que poden facelo nunha oficina que ten o Concello no Centro Cívico, ao lado do Auditorio, unha oficina da FAEPAC, da Fundación da Axencia Enerxética da Coruña, e que poden achegarse ali os luns, os mércores, ou os xoves polas mañáns de 9 a 2. Falamos de máis axudas. A Xunta de Galicia abriu unha nova convocatoria de axudas para posibilitar o acceso ao servizo de banda longa ultrarrápida a empresas e autónomos na zona do rural galego. Evidentemente, aquí no noso concello temos prácticamente rural, temos empresas que poden acceder a esta liña de axudas que conta cun orzamento inicial de casi que 800.000 euros por parte da Xunta, financiados polo FEADER. As empresas interesadas poden beneficiarse de subvencións de ata o 100% dos custos necesarios para acceder a internet de cando menos 100 megas, con un máximo de 20.000 euros por proxecto. Se queren ter máis información ou solicitalas, poden facelo a través da web da Xunta de Galicia ou, se queren, hai un teléfono que poden chamar, que é o 981-95-78-68 polas mañáns de luns a venres de 9 a 3 da tarde. Tamén o Concello de Cerceda, en colaboración coa Cámara de Comercio da Coruña, organiza unhas xornadas gratuitas dirixidas a empresas e autónomos de como vender máis ou facer máis negocios a través de internet.
O ciclo de xornadas serán ao longo de varios días. Non é obrigatorio asistir a todos, poden ir de xeito, en este caso poden elegir un só día e non teñen por que asistir os demais. Estas xornadas chámanse A túa empresa en Internet. A primeira xa se celebrou o pasado mércores 6 de abril sobre o marketing digital e o WhatsApp Business. A seguinte vai a ser o día 27 de abril, que é o vindeiro mércores no Viveiro de Empresas de Cerceda. E se falará de como atraer clientes desde Google. O día seguinte, a seguinte sesión sería o 18 de maio, e se trataría de como usar as redes sociais, e o día 15 de xuño de como mellorar o escaparate web en Internet. As xornadas son de 8 a 10 da tarde e son no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo, e se queren inscribirse poden chamar por teléfono o 881-981-553 ou enviando un correo electrónico a biecerceda@gmail.com. Tamén recordamos que os próximos días, a vindeira semana, o xoves e o venres, 28 e 29 de abril, e o seguinte luns, 2 de maio, estará unha unidade móvil da ITV en Cerceda para facer a revisión dos turismos. Estarán nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo, en Cerceda. Poden, se queren, solicitar cita previa no teléfono 902 30 90 00 ou na web www.sicitv.com no apartado de cita previa. Na páxina deportiva xa comenzaron, xa hai encontros esta mañán, hai outros pola tarde hoxe e mañán domingo imos a repasar cales son os que aínda poden vostedes acudir e disfrutar deles. Comenzando polo fútbol e pola Segunda Galicia, están en fase polo ascenso o Queixas, que xa comenzou a anterior xornada, vencendo Orilla Mar na casa e agora ten a oportunidade de refrendar e seguir aspirando o ascenso de categoría a primeira regional, a primeira autonómica. Xogará o encontro mañán domingo, ás 4 da tarde en San Pedro de Bisma contra Oza Juvenil. Oza Juvenil Queixas, mañán domingo ás 4 da tarde en San Pedro de Bisma. En a fase pola permanencia, o San Martiño ten que xogar tamén mañán domingo ás 8 da tarde no campo da Torre 2 contra o Sporting Coruñés. Sporting Coruñés San Martiño, mañán domingo ás 8 na Torre 2 na súa loita pola permanencia. Na Terceira Galicia, última xornada da primeira fase. O Atlético Cercedense sigue sendo o líder dende a segunda xornada de Liga e para elo, para rematar como líder, ten mañán que vencer. O partido interesante, Atlético Cercedense Curtis, mañán domingo ás 6 da tarde no campo do Roxo. No fútbol de veteranos, esta tarde hai un Cedeira Cerceda ás 5:30 da tarde en Cedeira na fase de ascenso á División de Honra e aínda na Liga, na Terceira División de Veteranos, Veteranos Rodís Gaiteira, mañán domingo ás 11 no campo das Tinaxas en Encrobas e tamén na mesma liga Sigrás San Martiño hoxe sábado ás 6 da tarde no campo do Brexolema. No fútbol de Peñas, esta tarde Greenpeace Meirama na Liga da Asociación ás 6 da tarde en Cerceda e na Liga da Agrupación hai un veterano, Peña Rodís Valdallo este sábado hoxe ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. No pádel tamén esta tarde hai dous enfrontamentos, o masculino e o femenino da Terceira División Galega. Pádel Cerceda masculino, Mi Club Pádel, a partir das 5, e Cerceda Pádel femenino, Squad Santiago B, a partir das 5:30. Sorte a todos eles. E rematamos co tempo para mañán domingo, xornada de transición, cunha nova baixa que se chegará polo Atlántico. Con esta situación se agardan ceos mañán con intervalos anubrados, con algunhas chuvias ocasionais e illadas. Mañán non haberá moitas precipitacións e as temperaturas terán un lixeiro a moderado ascenso. Os ventos serán frouxos de compoñente oeste. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Disfruten da fin de semana. O luns voltamos. Saúdos, na televisión está Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.